que hai unha disparidade entre a propaganda da Ribeira Sacra e logo o estado das infraestructuras básicas, porque é obvio que para o turismo son básicas as infraestructuras de transporte, pero como ben dicías tamén para a xente que vivimos aquí, e tamén as de sinalización, porque unha das queixas máis reiteradas da xente que nos visita é o estado de determinadas vías e o feito de que se perden polo territorio. Entón, isto require unha planificación e unha actuación urxente, porque senón pois iránse insatisfeitos para as casas e non volverán ao destino. Sí, que vamos contra nós mesmos, non? Porque hai unhas expectativas creadas que logo non se cumpren, ao final a promoción que poidan facer eles do territorio non se corresponde despois coas exixencias que teñen, non? Sí, en parte isto creo que tamén ven motivado porque a Ribeira Sacra é un conxunto enorme territorialmente diverso, vendese como destino conxunto e a xente ás veces ten a idea mental de que pode nunha ou dúas xornadas recorrer toda a zona. Entón, despois eso, nas oficinas de turismo xa se rebaixan esas expectativas, pero aínda así penso que compre máis pedagogía en explicar que tipo de camiños hai pola zona, que tipo de mobilidade, ten que haber lugares que estén claramente indicados onde non poden pasar persoas non residentes, ten que haber planificación de fluxos, por exemplo, agora que está rehabilitada esa zona da Fervenza de Portizó, non podemos enviar a todo o mundo a visitar en coche a Fervenza de Portizó porque non habería capacidade das pistas de Rosende de que todo ese volumen de coches estivera por ali. Entón, trátase de cuestións básicas que debían de estar xa planificadas. Ademais, habendo un plan de sostibilidade turística que ten unha partida para a mobilidade. Bueno, o Miradoiro das Penas, por exemplo, que se rehabilitou, reconstruiu despois de arder o pasado ano na zona da Barca, tampouco é unha zona, ou tamén é unha zona na que non se poden meter moitos coches, non? Hai que evitar as aglomeracións nese punto. Convén incrementar, polo tanto, a sinalización respecto ao que van a topar nesa ruta que fagan quenes veñan a este territorio, non? Sí, hai que determinadas estradas prohibilas a circulación de buses, poñer cartéis ben grandes. Xa vimos o que pasou na estrada que une Pantón con Santo Estevo, reiteradas veces de buses ali atascados, ou aquí en Sober nunha zona de acceso a Xabrega que debería estar solamente habilitada para residentes e ninguén meterse por ali. Impulsar o arranxo de vías municipais e provinciais, reclamando unha planificación axeitada das mesmas, remodelar e revisar toda a sinalización que existente, que ao final hai unha gran mestura delas, non? As de lugares, as informacións turísticas, que tamén moitas veces dan a confusión as propias sinalización, non? Sí, porque hai momentos en que chegas a determinado cruce onde falta un sinal clave e te perdes. E despois tamén hai unha mistura entre sinalización privada, da que non hai ordenanza, sinalización pública de distintos anos, persisten a sinalización de adegas e hai moitos anos, algunhas das cales xa nin existen e moitas non reciben visitas, con outras sinalizacións recentes nas que, por exemplo, están sinalizadas só as adegas da Ruta do Viño. En fin, eu penso que hai un caos que se necesita reorganizar non só a nivel de municipio, que é o que propoñemos, pero tamén de todo o conxunto do Consorcio de Turismo da Ribeira Sacra. Citábalo antes, non? Prohibir o paso a non residentes en pistas perigosas, pero des un poquinho máis aló e pedides tamén que se creen máis zonas de aparcadoiro para autocaravanas e, sinalizar ben os puntos conflictivos que apuntábamos, non? Sí, determinados espazos nos que se teña que deixar o coche non poder avanzar máis e pensamos que ten que estar maior regulado. Logo sí que hai espazos onde se aparcan autocaravanas que non deberían estar, pero todo isto planificando, regulando, pois non debería ter problema. E logo, en canto a reparación de estradas, coordinando ca Deputación, no pleno pasado sinalou o noso alcalde que un dos equipos de rego asfáltico da Deputación ia vir para o Concello de Sober un mes e medio. Creemos que aínda non veu, non estamos observando as melloras das pistas municipais, pero que nos chama a atención é que ese equipo que é de apoio aos municipios para que reparen as súas vías municipais estivera case 7 anos en Monforte. Isto non pode ser e a Deputación e os concellos teñen que ter un plan coordinado para a reparación das vías e o mantemento das mesmas, e que este inverno foi
moi chuvioso, entón están as estradas como están en todos os concellos, ten que haber un plan, non podemos chegar a xullo e agosto con tanta xente circulando por as vías sin reparar. Entre outras cousas, a Groma Sober tamén recolle nese plan exixir, indicacións precisas a través dos propios GPS, non? O GPS moitas veces leva a xente a lugares onde non é demasiado accesible, así que modernizar e mellorar a conectividade é outro dos puntos que se inclúen nesa batería de 16 medidas que propoñedes na iniciativa, non? Sí, porque podese coordinar con Google Maps determinadas sinalizacións e tamén explorar a idea de facer un destino inteligente, que é un programa que existe para mapear como se están movendo os fluxos no territorio e mesmo isto podería plasmarse nun mapa en tempo real de mobilidade, en unha conexión entre as distintas oficinas de turismo para poder indicar en tempo real ou mesmo as persoas que o vexan nos seus teléfonos, pois, por exemplo, Praia da Cova neste momento está saturado, nin sequera se pode ir con lanzadeira nin aparcar pois na contorna, dese tipo de cousas. Información máis puntual, digamos, non? O momento, non axeitada. Bueno, pois a ver que dá de si o debate desta iniciativa que levaredes ao próximo pleno que vai celebrar a Corporación Soberina e data xa para el. Soen ser en xullo, porque hai pleno cada 2 meses, e nós o que queremos é facer sempre propostas que melloren pois a situación, porque entendemos que Sober ten moita potencialidade turística, está se vendo toda a zona, pero se non se organiza, ao final é negativo que veña xente que despois fale mal do territorio. O que queremos é que seña un turismo que siga xerando postos de traballo, pero que xere con maior calidade, que seña, pois que esteña ordenado e que non colisione coa vida diaria da cidadanía. Eso se consegue con planificación e non pode ser só propaganda. Hai que ter unha gran planificación e estudo rigoroso de como están as cousas, por iso tamén propoñemos un traballo de campo no que se vexa exactamente como están as sinalizacións e as vías de comunicación. Bueno, e antes de rematar, tamén queríamos aproveitar estes días que estivemos recollendo valoracións dese informe negativo emitido por ICOMOS respecto á candidatura da Ribeira Sacra Patrimonio Mundial, tamén a valoración que facedes dende o grupo que representas, Paula. Sí, pois a valoración é a mesma que dende hai 10 anos defendemos Interior Galego Vivo, que é que a Ribeira Sacra é un conxunto tan amplo e a candidatura unha serie de elementos tan inconcretos que ao final o ICOMOS o que di o informe técnico é que non se pode acreditar que haxa un valor esencial que teña carácter único e que houbera tido continuidade no tempo, porque di, como xa advertíamos, que os encoros do franquismo tronzaron esa vida ribeira. E nos cremos que a negativa do ICOMOS pode ser positiva na medida en que acadar agora unha distinción de patrimonio mundial co territorio sin preparar, como vimos co que falábamos antes, coas infraestructuras básicas nin sequera ben desenvolvidas, pois podría ser negativo atraer fluxo de poboación e focos internacionais a un territorio que non ten as características para poder acollelo. Pois fagamos agora da necesidade virtude e aproveitemos para facer as cousas ben. Non ten por que acadarse a distinción de patrimonio mundial. Hai moitas cousas que facer no territorio, non por esa aspiración a patrimonio mundial, senón para mellorar a vida e o futuro da xente que vivimos aquí. Moi ben, bueno, pois aí queda tamén esa reflexión de Paula Vázquez Verao, representante de Agroma Sober e outros colectivos tamén aquí culturais desta zona. Paula, grazas por acompañarnos hoxe en Onda